Que tal, como están? Benvidos. Hoxe é día de facer valoracións sobre a estancia de Angela Merkel e Mariano Rajoy en Santiago. O alcalde destacou a repercusión mediática a nivel internacional que supuxo para a cidade a visita da chancelera alemá e do presidente do goberno español. Co que si se mostrou moi crítico Agustín Hernández foi coa manifestación convocada polo BNG para protestar en contra das políticas da Unión Europea. O alcalde dixo que foi un erro político. Que unha mandataria de primeiro nivel como é a chancelera alemá estivera en Santiago e marchara cunha boa imaxe da cidade é todo unha oportunidade para a capital galega. Así o considera o alcalde compostelán, que cree que a postura tomada por outros grupos políticos, en concreto polo BNG, é unha irresponsabilidade. O Bloque convocou unha manifestación na Praza da Quintana, preto do Obradoiro, onde se atopaba Angela Merkel e Mariano Rajoy para amosar o seu desacordo coas políticas da Unión Europea. Agustín Hernández sostén que a decisión foi un gran erro. Creo que é un erro solicitar unha manifestación na Praza da Quintana o mesmo día que a primeira mandataria de Alemanha está na Praza do Obradoiro. Insisto, creo que é un erro político, é un dano innecesario ao noso país. Que a mandataria democrática de Alemania estivera en Santiago, marchara da nosa cidade coa imaxe do camiño da nosa catedral, debería ser motivo de orgullo e debería concitar unanimidade ao respecto de que é unha oportunidade para a cidade con independencia da, digamos, da liña política que teñamos cada un de nós. A protesta organizada polo BNG na que participaron outros colectivos como a CIGA e plataformas de migrantes retornados comezou como estaba previsto na Praza da Quintana. O intento de achegarse ata a Praza do Obradoiro acabou provocando tensións entre os manifestantes e a policía, que incluso remataron co voceiro municipal do Bloque, Rubén Cela, cun golpe na cabeza. O alcalde cree que a concentración non se tería que ter desprazado. A manifestación que eu saiba estaba autorizada na Praza da Quintana. Os manifestantes, de acordo coas informacións que eu teño, tentaron saltarse as reglas do xogo e acceder á Praza do Obradoiro. Por lo tanto, lóxicamente, creo que é unha obriga das forzas e corpos de seguridade do Estado manter a orde pública, que os cidadáns respecten a normativa. Creo que o Bloque Nacionalista Galego, por desgraza para Galicia, está totalmente perdido. Así de contundente se mostraba Agustín Hernández, que considera que o BNG tratou de utilizar ao seu favor o conflito coa policía. Para o alcalde de Santiago, acontecementos como a visita de Angela Merkel son moi importantes para a promoción turística da cidade, como tamén o son, segundo apuntaba Agustín Hernández, a visita dos Reis ou outro evento ben diferente, como é a Volta Ciclista, e que esta mañá presentábase a última etapa desta carreira que terá como chegada a Praza do Obradoiro o vindeiro 14 de setembro. O pasado sábado comezaba unha nova edición da Volta Ciclista a España que partía da localidade gaditana de Jerez de la Frontera e que rematara o 14 de setembro en Santiago. En total serán 5 etapas as que disputará a carreira en Galicia, contando a contrarreloxo final, que percorrerá un circuito urbano dende a Cidade da Cultura ata a Praza do Obradoiro. A proba pasará por varias provincias por onde discorre a ruta xacobea, así que mellor meta que o final do camiño. E peregrinos e ciclistas unirase neste final de camino onde o triunfo e a superación serán valores que imperan na culminación deste percorrido e o vencemento de obstáculos, o grado de compromiso e a forza de vontade e constancia son pois eses elementos que vinculan tanto a peregrinos como a deportistas. O 14 de setembro, Santiago encherase de actividades para celebrar a presenza dun evento deportivo de gran nivel, como é a Volta Ciclista na cidade. O alcalde compostelán mantén que se trata dun gran escaparate para a capital galega. Estamos a falar, en definitiva, polo tanto, dunha oportunidade máis para promocionar a nosa cidade, para promocionar Santiago e cun evento de primeira magnitude como se está a comprobar en todos e cada un dos telediarios e todos e cada un dos informativos dende que comezou a Volta Ciclista fai uns días. Tamén estamos a falar de que é un evento que trae moita xente, que move moitísimas persoas ao redor del, 3.500 persoas, organización, montaxe, azafatas.
Probas pros nenos, espectáculos na Praza da Quintana ou o concerto de Rusia en Red son algunhas das actividades paralelas previstas. A Xunta inviste 300.000 euros en todo o que rodea a cita deportiva, mentres que o Concello aporta 20.000 euros. En unha mañá na que se falou tanto de promoción turística e de imaxe da cidade, non é de extrañar que volveran sair á luz os datos de ocupación hoteleira do mes de xullo. As cifras varían moito segundo as tomemos da Asociación Hostelería Compostela ou do Instituto Nacional de Estatística. Deste último organismo é do que se fía o alcalde. Esta imaxe recolleuse esta mañá na mesma entrada do Pazo de Raxoi e que o mal tempo fixo que moitos turistas utilizaran os soportais do Concello para resgardarse da chuvia. O que está claro é que chova ou faga sol, os visitantes non deixan de atigar Santiago un día tras outro e así levamos todo o verán. Aínda así, dende a Asociación Hostelería Compostela non están satisfeitos cos datos de pernoctacións rexistrados en xullo. Segundo o colectivo, houbo unha caída de 3 puntos con respecto ao mesmo mes do ano pasado. Ben distintas son as cifras do Instituto Nacional de Estatística, que reflexan un aumento de 7,5 puntos. Nos o único que facemos é trasladar os datos do INE e trasladar a percepción tamén que temos todos que estamos na cidade, que estivemos na cidade durante o mes de agosto, o respecto do movimento, da actividade e do que trasladan os hosteleiros. Por exemplo, a min trasladaronme varias persoas que este ano se está a producir un fenómeno algo diferente no sentido de que neste mes de agosto, por exemplo, a baixada normal a partir do 15 non se está a producir, é dicir, mantense o nivel de ocupación e de movimento na cidade. No capítulo de deportes segue a ser noticia o Obradoiro porque continúan no club coa súa ronda de presentacións dos novos xogadores. Xa saben que este ano hai moitas caras novas. Hoxe foi o momento do grego Haris Giannopoulos. Aínda que fora das cámaras, Haris Giannopoulos deu mostras de ter un bo español, na rolda de prensa preferiu expresarse en inglés, aínda que prometeu cambiar de idioma para a próxima. O grego chega ao Obradoiro procedente do Manresa, dixo, para seguir medrando. Because it's a step up to my career from Manresa to come here, and I always like the new challenges. I like to evolve as a player and go higher and higher, and reach to a level that I think it's my goal to play again for a team like Panathinaikos. En Santiago está moi cómodo, xa que, segundo apunta, ten a moita xente pendente del. Ademais, xa pediu referencias antes de chegar. I talked with the Greeks that played here. Everybody told me the best things. I talked with Kostas and Vasilis from last year, and they said to me that it's going to be great for me here. Also, the coach and the organization is really good. Really happy to be here. I think it's going to be a great season, and the goal is just win the next game, like you said. Giannopoulos foi a última incorporación ao perímetro do Obradoiro para esta campaña e José Luis Mateo, director xeral do club, apuntaba algunhas das razóns polas que decidiron contar con él. Hace un trabajo muy importante en sus equipos, muchas veces oscuro, y bueno, su presencia resulta fundamental, ¿no? Con Haris incorporamos a un alero muy completo, capaz de lanzar, de rebotear, de defender, de postear, pero sobre todo de jugar para el equipo y de adaptarse a sus necesidades. O grego, que foi presentado nas instalacións de Espina e Delfín, confesou que os adestramentos van adquirindo máis dureza co paso dos días, pero que segue a haber moi bo ambiente no grupo. De Compostela a Argentina e a Uruguai. Este é a viaxe que vai facer o cantautor Tato López e que permitirá que a súa música sexa coñecida tamén ao outro lado do charco. O madrileño Tato López leva 13 anos vivindo en Compostela e aquí gravou o seu primeiro disco, Ritmo de Arena. Agora chegou o momento de que a súa música colla novos aires e por iso marcha un mes de xira por Latinoamérica. Unha oportunidade única tanto a nivel laboral como persoal. Bueno, para mi currículum musical o más bien de mi carrera, como tú dices, pues para mí es muy importante. Yo creo aportar no solo la experiencia, que yo creo que es lo más importante, el poder tocar, entrar en contacto con la gente allí, hablar y conocer,
y cantar para ellos. Yo creo que eso es la experiencia vital de este viaje. Pues luego musicalmente espero traerme muchas maletas detrás mío para poder escribir más y ver otras realidades y surtir de eso mi persona, ¿no? A música de Tato López fala do que lle rodea. Para o músico a palabra é unha arma que en vez de separar pode ser a ponte que una Galicia a Argentina. Y yo creo que es un arma interesante la palabra unida con la música. Entonces yo creo que es algo que sí que van a entender bastante bien. Ellos también están en una realidad diferente, ¿no? España ahora estamos en crisis, pero allí pues bueno, ya conocen esa situación de hace tiempo y bueno, pues mis letras y mis canciones hablan bastante de cosas comunes. Buenos Aires, Mar del Plata, Uruguai é unha parada cunha gran repercusión. Tato López vai pechar a Feira do Libro da provincia de Córdoba. Y la Feria del Libro es un evento muy importante y que tuvimos la suerte de que nos incluyeran para actuar ahí. Y bueno, en representación de España, puesto que este año están en el año de intercambio con nuestro país. Y entonces, pues a pesar de que es una feria del libro, decidieron meter a un cantautor como yo en esa clausura para cerrar, bueno, ya que la música de autor pues también tiene un componente poético importante, ¿no? A súa volta, a finais de setembro, Tato López volverá a pecharse nun estudio de grabación para darlle forma ao seu segundo disco, un traballo moito máis íntimo e que falará do tempo que nos toca vivir. Seguimos en clave cultural porque aí teñen algunhas propostas, como sempre, na nosa axenda. Hoxe voltou a chuvia a Santiago e imos coñecer como se presentan os vindeiros días. Información, como sempre, de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá Galicia estará na influencia das baixas presións con frontes asociadas afectando a nosa comunidade. Así agárdanse ceos moi anubrados con chuvias e temperaturas en cambios significativos. Os ventos soprarán do sudoeste moderados con intervalos fortes no litoral entre Bares e Fisterra. No xoves o ceo amencerá con nubes baixas, néboas e orballos no interior que se irán retirando para deixar paso a ceos pouco anubrados ou despexados durante a tarde. As temperaturas mínimas baixarán sobre todo nas primeiras horas da mañá, mentres que as máximas non sufrirán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. Galicia toparase no venres baixo a influencia dun feble anticiclón. A xornada comezará cos ceos anubrados e mesmo algunha chuvia feble e ocasional nas primeiras horas. As temperaturas serán baixas durante a mañá, cun novo descenso nos valores mínimos. O vento soprará frouxo tendendo a tomar unha compoñente norte a partir do mediodía. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados e chuvias débiles durante todo o día e a noite. As temperaturas irán dende os 17 graus de mínima aos 22 de máxima. Os ventos sopran do sudoeste. Pro xoves agárdanse ceos máis despexados, con nubes e claros durante toda a xornada.
As temperaturas mínimas descenderán e as máximas non sufrirán cambios significativos. Os ventos soprarán do sudoeste. O venres os ceos aparecerán anubrados pola mañá, pero quedarán despexados pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 14 e os 23 graus e os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Despedímonos xa por hoxe. De contado voltamos no Preguntoiro cunha entrevista ao voceiro municipal do PP, Alejandro Sánchez Brunete. Graciñas por atendernos.